Grupo autor de la moción, tenga palabra el señor Vázquez. Silencio, por favor. Silencio, por favor. Silencio. Señor Vázquez, tenga palabra. Ben, o señor Castiñeira equipara de xeito literal a construccións de buques militares en Ferrol co que se está a facer en Rozas, co cual, novamente, un recoñecemento máis que explícito de que, acusándonos a nos dunha contradición, en realidade, o que recoñece a súa mentira, non? De non ser así, nos non teríamos contradicción se se fixeran cousas diferentes, non? Eu xa lle expliquei na exposición da interpelación que sustancia esa moción. Nos entendemos que un país que sexa soberano, que non traballe o servicio das multinacionais do armamento, nin tampouco o servicio da OTAN, pois teña un exército ao servicio dos dereitos da cidadanía e dun pobo que pretenda ser libre. Non temos ningún tipo de complexo en recoñecelo. Nada ten que ver eso co espírito desta iniciativa. Non só que non defendemos é que un goberno, o galego, poña diñeiro e recursos públicos ao servicio das multinacionais. Nos non estamos de acordo con que se poñan instalacións existentes no noso territorio ao servicio da OTAN. Nos non estamos de acordo a que se minta a cidadanía e se agoche información, porque a cidadanía é maior de edade, ten dereito a coñecer e a saber a verdade. E nos exiximos, e por eso presentamos estas iniciativas, que se nos entreguen as certificacións e as autorizacións exixidas para a realización de probas con avións non tripulados de carácter experimental. Eso é o que pedimos. Por lo tanto, queda claro, non? Con respecto ao voceiro do Grupo Socialista, pois manifestar a miña sorpresa e perplexidade, non? Primeiro, porque os seus argumentos son seriamente incongruentes cos argumentos defendidos por ese mesmo grupo nesta Cámara e en Comisión. En segundo lugar, porque os deputados electos, se non temos preparación, temos que buscar o xeito de conseguila para realizar a visita a calquer tipo de instalación que afecte, dende logo, os dereitos dos cidadáns de Galicia. Di vostede que, bueno, que lle dá certo crédito, dá a sensación de que lle dá certo crédito ao goberno galego, dende logo máis que a este grupo. Nos creemos que o goberno galego non merece ese crédito, senón todo o descrédito. E di tamén o voceiro do Grupo Socialista que non lle parece ben realizar visitas turísticas. A nos patear o país e acudir a onde sexa que teñamos que ir para defender os dereitos dos galegos non nos parece que sexan visitas turísticas. Se está ben nos despachos, pero hai que salir deles. Non é unha visita turística acudir á sede do INTA con quen o goberno galego asinou un convenio para que se nos den explicacións do que se está a facer ali. Non é unha visita turística visitar o aeródromo de Rozas, e sorprende que o Grupo Popular diga que vai a traer unha iniciativa para eso cando ese o que propoñemos tamén nesta. Non entendo. E non é unha visita turística, dende logo, rescoñecer e falar Vázquez. Corresponsable da unidade militar que fai probas en Rozas. Señor Vázquez. Nos, dende logo, queremos que sea a nosa función como representantes públicas, públicos, e así o vamos a facer. Con respecto á enmenda, é que non pode ser cando remate o tempo que fale da enmenda. Este ben, turno é para falar das enmendas. O fago, se me lugar. Permite, nun sí segundo. Non. Nos sí non haímos asumir, asumiríamos como unha iniciativa que presente o Grupo Socialista, pero que non ten nada que ver coa nosa. Moitas Por lo tanto. Moitas gracias.